O segundo verán da pandemia deixa en materia turística moi bo sabor de boca na provincia de Pontevedra. O destino acadou unha ocupación media nos establecementos hoteleiros do 66% durante os 3 meses do verán. Estamos a falar de 20 puntos máis respecto ao ano pasado e de tan só 5 puntos menos ca no 2019 antes da chegada da COVID. O noso destino turístico, o noso sector turístico na provincia de Pontevedra é dos máis potentes, é o máis potente de Galicia, contundentemente o máis potente, é dos máis potentes do Estado e tamén aconteceu isto no mes de setembro, como xa acontecerá en agosto, como xa acontecerá en xullo, acontece tamén agora en setembro. Carmela Silva fala dun destino con capacidade de recuperación. Un destino resiliente, potente, con grande capacidade de recuperación. Por comarcas, na de Caldas, a ocupación media do verán situouse no 66%, 22 puntos máis ca no ano 2020. Na de Pontevedra acadouse o 72%, 21 puntos máis, e na do Salnés chegouse o 70%. Nesta comarca, saliente en especial o tirón de Sanxenxo e o Grove. 52% en Sanxenxo en setembro e a media do verán do 70%. E no Grove, en setembro, 52% e a media de verán do 66,5%. Os datos tamén son optimistas de cara ao mes de outubro, coa vista posta en especial na Ponte do Pilar. Agardamos unha ocupación media en establecementos hoteleiros da provincia do 33%, chegando a máis do 45% durante a Ponte da Hispanidade. As persoas que visitan este ano as Rías Baixas son dun xeito moi maioritario de procedencia española, acadando o 90%. O resto chegan, sobre todo, de Portugal, Alemaña e Francia. A media de idade sitúase entre os 35 e 60 anos, cun tempo de estadía na provincia de entre 7 e 15 días.